O Concello de Cambados mobilizouse para loitar contra a transfobia. A manifestación convocada para apoiar a Sara Aguado contou con máis de 200 persoas. A propia Sara mostrábase sorprendida por tanto apoio. Asegura que o obxectivo é loitar pola igualdade de todas as persoas. A reivindicar que somos unas personas normales, que hemos nacido con un cuerpo equivocado y que a esta sociedad hay que inculcar que, pues eso, que somos personas normales. Sí, para mí ese es el motivo y voy a seguir luchando por los derechos los que estamos metidos en organizaciones LGTBI, hacer más visible de que no somos unos bichos raros y no por ello se tienen que mofar a nuestra cuenta, que tenemos sentimientos y somos de personas de a pie. Sara é barredoira e despois de negarse a barrer a terraza dun bar, uns homes comezaron a insultala durante días tanto no seu traballo como polas rúas. Por ese motivo, tanto ela como a asociación Nós Mesmas decidiron convocar a manifestación. Empezaron con insultos. No contentos con ellos, un día que salía yo de trabajar que me iba a mi casa a comer, bueno, iba a casa de una amiga a comer, para ser más precisos, recibí insultos como maricón de mierda y travesti. Como muchas otras ocasiones, llegar a decir barrendero, barrendera, lo que seas, esto lo tienes que limpiar. Sara conta co apoio do Concello de Cambados. Dende o goberno local advirten que non tolerarán ningún comportamento que atente contra a igualdade e a liberdade das persoas. Eso é o que queremos non solamente predicar, que predicar está moi ben, senón visibilizar que ese apoio se vexa, sobre todo, pois, dunha vez por todas, caracterizado ou exemplificado en persoas que viven na nosa contorna e que están sufrindo, pois como foi no caso de Sara, durante moito tempo en silencio, moitas vexacións, moitas humillacións, pero que dunha vez por todas que hai que erradicar. A colaboración de Sara e o Concello non vai a quedar só aquí. Ambas partes xa traballan en máis actos e mobilizacións para concienciar a sociedade para que se acepte e se respete as persoas transxénero.